En virtude do convenio asinado entre a Mancomunidade e a Asociación, Arousa Norte volverá a convocar o certame audiovisual Alberto Romero. Nesta segunda edición poderán participar escolares dende quinto de primaria ata o bacharelato. Hai unha categoría especial para persoas con diversidade funcional e unha modalidade libre para traballos de carácter máis profesional. Cada categoría está dotada cun premio de 300 euros, que serán entregados nunha gala que incluirá actuacións musicais e artísticas. A Mancomunidade colabora cunha achega de 1.200 euros. No pleno da entidade procedeuse tamén á valoración das últimas accións, como a posta en marcha do programa Residentes 2018 para artistas plásticos ou a participación no Salón Náutico da Roxel. A este respecto, a xerente da Arousa Norte anunciou que a Mancomunidade tamén estará presente na Feira de Turismo Interior de Valladolid, que se celebra entre o 22 e o 25 de novembro, así como no Salón Náutico de París entre o 2 e o 10 de decembro.